Das miñas moitas viaxes por esta terra, tería moito que contar sobre pais imperfectos e fillos imperfectos. E sobre a perda e o amor. Aprendín que hai espíritos vellos que non adoitan involucrarse no mundo humano, pero ás veces fano. Quero vos contar unha historia. É unha historia que pensades que coñecedes, pero non tal. A historia do neno de madeira. Onde estou? Teño a sensación de que xa estiveches aquí antes. O cativo neno de madeira da alma emprestada. Sé o seu fillo. Encho os seus días de luz. Habemos che chamar Pinocho. Oh, vaya día, vaya día.